Nos primeiros anos 50, os dirixentes da entidade arrendarían o campo do Castro, un escenario onde o Relámpago empezaría a escribir con letras de ouro a súa historia, inaugurando o novo terreo de xogo cun partido contra o Sporting Uxes. Eu acórdome, era moi neno, acórdome que arrancaron o toxo, os cepos do toxo, para poder xogar. E o campo era pequeno, era unha parcela moi limitada, pero bueno, por algo había que empezar. Arrendaron ese terreo e despois, a corto plazo, foron a directiva, foi traballando hasta alquilar outras parcelas pegadas para facer un campo máis grande. Aí estaba o campo de fútbol, máis ou menos a 300 metros da cartera xeral que vai a Caión. O campo era un monte, e tivemos que cortar o toxo, cavar os cepos, e depois adaptamos, e depois prolongámoslo ainda duas veces, que ya arrendamos unha parcela aquí ao Listero, a máis aos de Mónica, cando nos federamos. Pero xa foi nos 64, Pero desde os 50, o campo era moi pequeno. Este era dominado polo campo dos Castros, da Catuxa, porque levaba o nombre de aí do río e da fonte. Que eu viñen para a casa no ano 50, tiña 2 anos e medio. Non era o que foi despois o campo, era un campo pequeno, pero bueno, para xogar por aí nos equipos pequenos e tal, pois valía, non? O campo, pois mira, estaba detrás daqueles 4 chalés que hai ali. Diante da miña casa, claro. Pero o primeiro campo, eu non sei como poñían 22 xogadores ali, non entendo, Entón, eu recórdame deses partidos así que, desa xente, que xogaba, recórdame deste Moreno e de toda esta xente maior que xogaban ali, para de xogar ao campo íbamos toda, non había outra cousa. Pola semana xogabas no campo de Peruqueira. Eu iba á escola e xogaba ali. E o domingo, o sábado, ibas para aí. Bueno, o sábado non, o domingo. Pola tarde estaba aí. Xuntámonos 40 ou 50 nese campo a xogar aí. E xogábamos, tipo, cando xogabas os clubes, xogabas a billarda, ou algo que houbera por así, por ali, Bueno, non era dos máis malos. Era costento tamén. Costento, un pouquinho costento para baixo. Tiña o malo que tiña era que nacía agua na portería de arriba. No verano estaba, pois, xogábase ben nel, pero na liga era no inverno. O balón ali non botaba ben tampouco. Cando ibas, pasabas por ali, máis o que menos apartabas xa para que non ir por ali. O campo non estaba cuidado. Estaba aí. Porque non había que non cuidar, era normal. O primeiro partido xogámoslo aquí co Uxes, cando estrenamos o campo no 50. E ganamos nós 6-0, xogando que éramos medio rapaz, daquela tiña 14 anos. Tamén, naquela altura, os emigrantes Manolo de Zas e o americano Dalo Lecha donarían unha copa ao equipo, coa que se organizaría o denominado Trofeo de Emigración, convidando, para a súa disputa, a un recén fundado Atlético Arteixo. O trofeo, tras vencer aos de Candame por 2-0 con 2 tantos obra de Ricardo da Tenda, sería o primeiro que albergarían as vitrinas que o Relámpago tiña na taberna de Xaquín, a sede social da entidade e lugar onde estaban os vestiarios. O bar Xaquín estaba ali, na porta de atrás, abaixo dali. E despois podías entrar para as casetas dos vestuarios pola porta que tiñan para atrás. Polo bar. Polo bar, ou ben dar a volta por aquí. Por 2 sitios podías entrar, mas salir. E collías por aí arriba, polo camiño, por un carreiro, por arriba, e ibas andando polo campo. E de volta, cando terminabas, viñas de volta, e moitos xa nos tirábamos aí no río, para lavarnos. Non, auga aí había, porque estaba o pozo. Bueno, pero aí moitos tamén xa nos tirábamos aí, descalzábamos aí, e víamos descalzos, e xa íamos aí. A máis beber na fonte. Pero non había agua quente, era toda agua. Auga quente antes non. O local social tiñámoslo no bar de Xaquín, non? Ali ao lado, para a parte de atrás. E claro, ali era para vestirse os equipos, a máis o árbitro. Despois as reunións que había eran todas no bar. Se portou tan ben con nosotros, porque, bueno, tiña o negocio, e nos fixo o vestuario po equipo visitante, po local, e outro po árbitro. A ducha sí que había, pero a agua estaba fría. Cando xogábamos de inverno, iso era
era terrible, era terrible. O bar estaba pegado á carretera de Callón, o sea que había que vir andando desde o campo de fútbol por un sendero e había que vir a ducharse aos vestuarios que estaban pegados ao bar. Depois cambiamos, ao final fui arriba, pero primeiro era abaixo, se cambiamos abaixo. Arriba na casa de Pepe, do irmão de Xaquín, e depois puxaron o bar, e por outra puxáramos os vestuarios. E polo local tiñamos todo na casa de Xaquín, na casa de Pepe. Daquela ainda era na casa velha de Xaquín, a tenda. E ali nos vestiábamos en baixo, ainda nos lavávamos aí no río, que había un río aí, que non había duchas como agora. E na vosa casa, ou sea, ali na vosa tamén nos temos bañado, andábamos a baldes de agua do pozo. O vestuario estaba ben, dentro do que había naquele momento, había o do árbitro, que o árbitro iba desde ali, claro. E había o equipo, o forasteiro, malo noso. A agua fría. Aquilo, como, bueno, aquí este campo non embarraba, pero como se embarrabas morrías, porque eu teño xogado en campos embarrados, home, en Loureda ibas a bañar ao río, no campo do Batín. Pero aquí non, pero a agua fría, iso no inverno, tela, Eu non sei como aguantábamos aquelas cousas. O que pasa que despois, no bar, a xente que, eles, os directivos, a xente era moi comedida, sempre que salimos dali, sempre teñan algo para rearnos por ali, non? Para tomar, por aí, así. En ese aspecto, moi boa xente. Os directivos do Catuxa, moi bons, Tivemos moitos anos aí, Pepe foi un tipo que nos serviu moi ben aí, sempre, Todo o que quixéramos aí, guardábamos a roupa arriba, tiñamos todo aí, sí, moi ben, sí. Do Patelo, ali tiña o bar Xaquín, cambiámonos e subíamos a pé para arriba. E cando acababa, viñamos para baixo e cambiámonos a baixo, ali nos vestuarios, e tomábamos ali as nosas cousas no bar de Xaquín, ali nos vestuarios. Pero ves os vestuarios con ladrillo e todo, que non eran de tablas de cofrado. Tiña Xaquín ali uns vestuarios, ou, bueno, Pepe a máis Aurora. Cando xa puxeran un bar, que era o bar de Xaquín, lle chamaban, pois, como por aquí, a maioría dos que vivíamos aquí non había televisión, íbamos a ver a tele ali, aos domingos, era outro punto de reunión tamén que tiñamos. A parte das reunións dos nenos, había os maiores, había un cuarto onde incluso se querías comer algo, che facían algo tamén de comer, que vías ali xente que ao mellor durante a semana nunca te encontrabas con ela. Ali sí.